Países de 3 continentes que están deleitando como África Tumbas coas súas danzas, cos seus bailes durante estas xornadas de folclore. Aí están pasando por el escenario África Tumbas, ese aplauso de nuevo para eles. Cambiamos de continente, imos ata Chile co Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, que está entrando xa na Praza Mayor de Ourense. O aplauso para Chile, que participa nesta 34 edición, 34ª edición das Xornadas de Folclore. Chile, que nos deleitará con danzas como Rapa Nui. Aquí llegando al escenario, ese aplauso para o Ballet Folclórico Municipal de Rancagua. O grupo da República de Krasnodar cos seus tradicionales bailes e danzas do que poderán disfrutar durante este festival das xornadas de folclore, que estos días estamos coñecendo diferentes actos culturais e folclóricos no que se convirten sempre o as xornadas de folclore cada ano, coñecendo o millor do folclore dos distintos continentes. Aí están os integrantes da República de Krasnodar, ese forte aplauso para eles. Y vámonos con otro representante do continente, danza folclórica. Vamos a recibirlo con fuerte aplauso, que nos deleita cada día coa súa música, coa seu arte, coa súa ilusión, coa súa alegría, enriba no escenario, como veremos despois, unha representación da danza azteca. O colorido, a marxa, os sones da música mexicana, ese forte aplauso, a compañía mexicana de danza folclórica participando nesta 34ª edición das Xornadas de Folclore. Vamos a recibir a máis grupos que van a participar neste festival desta noite dende Rusia, dende a República de Yakutia, Folk Dance Ensemble Katalik, ese aplauso para eles, que xa están accedendo ao corazón do casco histórico ourensán. A República de Yakutia forma parte de Rusia, situado ao norte de Mongolia, é a población máis cercana ao Círculo Polar Ártico, chegando
escenario, ese aplauso para eles, a República de Yakutia, Folk Dance Ensemble Katalik. Que remata este desfile dos distintos grupos que participan nas jornadas de folclore, entrando agora na Plaza Mayor dende Perú, a Asociación Cultural Jashua. Ese forte aplauso para eles. Característico de este país, poderán disfrutar despois nuns instantes que cando comence este festival, chegando ao escenario. Ese forte aplauso a Perú, outro dos grupos participantes que están deleitando nestas jornadas de folclore desde o pasado 7 de agosto ata o vindeiro día 17 por terras ourensanas. Aí está a ilusión, a alegría do grupo de Perú, Asociación Cultural Jashua. Boas noites a todo o público que está esta noite aquí a acompañarnos, tanto a xente de Ourense como tamén a xente que este de paso, que disfruten destas jornadas. E xa para non alargarlo moito, imos nomear os 6 grupos que van estar esta noite aquí con nosotros. Dende Rusia, Yakutia, Folk Dance Ensemble Katalik. Dende Perú, na cidade de Lima, Asociación Cultural Jashua. Dende Rusia, República de Krasnodar, Folk Dance Ensemble Stanicha. Dende México, DF, a Compañía Mexicana de Danza Folclórica. Dende Kenia, na cidade de Nairobi, African Tumbas. E dende Chile, o Ballet Folclórico Municipal Rancagua. Decir que algúns grupos terán 2 pases, outros grupos un solo pase, pero máis adiante o iremos coñecendo. Estamos nas jornadas de folclore que cumplen a 34ª edición, unhas jornadas que son posibles gracias á excelentísima Deputación Provincial de Ourense, a dirección do Teatro Principal e o Centro de Cultura Popular Xoquín Lorenzo, que son todos eles os organizadores. Gracias ao patrocinio da Xunta de Galicia e especial colaboración da CIOF, a Confederación Internacional de Organizacións de Festivais de Folclore. E aquí hoxe, gracias ao Concello de Ourense por involucrarse na organización para que as xornadas se conviertan en todo un referente cultural e folclórico. Neste escenario queremos pedir ese primeiro aplauso para os organizadores e os veciños que fan que os artistas se sintan aquí como na súa propia casa. Moitas gracias. A primeira viaxe que imos facer, pois vai a ser a un dos países máis extensos do mundo, no continente europeo. En Rusia, hoxe temos 2 representacións, pero unha delas chega dende a Siberia Oriental, moito frío por ali. En agosto non pasan de 18 graus e en inverno 40 baixo cero. Bueno, pero aínda así son xente, unha cultura moi potente que nos vai a amosar hoxe aquí na Praza Maior o mellor das súas coreografías. Chegan dende a República de Saja, dende Yakutia, o grupo Folk Dance Ensemble Katalik, e que van a bailar. Bueno, pois que van a bailar, boas noites a todos, boas noites compañeiros de ruta. Van a bailar algo fantástico que se levan realizado tamén en diferentes concellos. Baile de saúdo, primeiramente, que é unha danza de ceremonia para dar a benvida ao verán, e despois continuarán con Yerenkei, que é a danza para os máis novos que acaban de coñecerse, hai así como un saúdo entre eles, fantástico, ademais con uns rostros sensibles e magníficos, e a van executar como símbolo de felicidade entre eles. Bueno, pois do mismo xeito que nos chegamos aos sitios e nos saudamos amablemente, nos sorrimos e decimos que tal, como che vai a vida, bueno, pois eles van a facer o mismo, pero representando cos seus movimentos en este AE Yerenkei, e como ben decías, Miguel, é a primeira intervención na súa primeira fase. Así que, sin máis, xa estamos todos dispostos, o corpo musical tamén, e Folk Dance Ensemble Katalik de Yakutia, Rusia. Que o disfruten, gracias.
descendentes de Kiev, Ucrania, trasladados a Cuba no reinado da emperatriz Catalina. Menuda historia nos acabamos de lanzar aí de examen. Saímos de aquí nutridos. Esta agrupación conta cun repertorio que pone neste as tradicións do povo cosaco, amante da liberdade, todos o sabemos moi ben, e amante da independencia, e tamén, pois, bueno, das músicas ucranianas, rusas ou do Cáucaso. Esta lixa está formado por máis de 250 componentes que van entre os 7 e os 30 anos. Iba a dicir 70. Bueno, eu sei que hai moita xente de 70 que se move como Joshua talmente, pero neste caso son entre os 7 e os 30 anos. Unha formación pois que leva percorrido boa parte do mundo: Ucrania, Polonia, Eslovaquia, Bulgaria, Turquía, Francia, España, Portugal, e aquí están novamente con nós. Pues mira, aquí están para bailar Stanich. Costó, Sí. Stanich Nadja Pliaska. Vale, que é a danza nacional de celebración dos cosacos de Cuba, originaria desta zona próxima ao Mar Negro, na que antaño se libraron batallas entre rusos e otomanos. Amigos, amigas de Ourense, aplauso para Rusia, Krasnodar, Folk Dance Ensemble Stanitsa. Que o disfruten, gracias.
Sella.
aplauso para o Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, Chile. Que o disfruten, gracias.